Que ganas de velo. Bueno, señores e señoras, chegou o momento de dicirlles algo que a verdade non me gusta ter que dicir, pero chega o momento de soltar, de afloxar a carteira, porque chega o momento dos agasallos, das ceas de Nadal. E o máis inminente de todo, o Black Friday, que nós, aínda que os prezos non deixen de subir, non deixamos de gastar, Adri. E claro, poñenos os descontos diante xa nin che digo. Así é, Lamela, pero os datos, como imos ver a continuación, o que nos din é que este ano os galegos e as galegas imos mercar e gastar menos durante o Black Friday. Segundo unha enquisa online, o 64% dos galegos imos mercar no Black Friday, o que supón un 16% menos co ano pasado. E como dicíamos, pois o gasto tamén baixa, porque cada galego vai gastar de media uns 236 euros no Black Friday, o que supón un 21% menos. E nós, coñecendo estes datos, o que quixemos foi sair á rúa a cotexalos con vostedes, cos galegos e coas galegas, e saber se realmente este ano imos termar máis da Galicia. Falta pouco máis dun mes para que remate este ano 2025 e achéganse algunhas das datas nas que máis cartos gastamos. O Black Friday, o Nadal... ¿Canto prevén os galegos gastar de aquí a final de ano? No sé, cuando llega la Navidad siempre me gusta gastar. O sea, te invita también el comercio a hacerlo. 1.000, 2.000 euros puede ser. Carallo. Gastreino, seguramente, pero mellor non o penso. Sí, teño unha lista xa. Sí? Sí. E cantos artigos hai nesa lista? Bueno, uns cuantos. Prometinme que non vou mercar nada. En roupa fai 3 anos que non compro roupa. Do 1 ao 10, como dirías de consumista que és? Pues yo creo que un 8. As bolsas que tes aí na mauciña xa falan por si solas, eh? Más de lo que me gustaría. 3. 3? Eso non é nada. Bueno, Sí. Sí, máis ou menos. No, ti máis. Máis? Sí, Non. era un 7. Xa tes pensado que vas mercar ou ainda non? No, todavía non. Non? Vale. Eso no momento. Sí que tengo cosas miradas por si han bajado de precio por animarme a comprarlas. Non vou mercar nada. Eu sí, pero porque necesito, Ropa y aparatos de tecnología, vaya. É que é? Podes Un saber? vibrador. Y espero que baje ahora un poquito en el Black Friday. De feito, vas a tiendas como perfumerías, sempre están en descuento todo o ano. Ponche que vale un precio, sempre está máis baixo. El cerebro se engaña y piensa que es más barato. Pero aún así caes igual. Pues sí, como caemos todos. Prefieres ir ao sitio de maneira física, por internet? Físico. Siempre físico. Como ahora Black Friday, tipo Black Friday en internet. Pero de normal sí suelo ir a la tienda física. Ás veces facilitaste moito o traballo tirar de internet. Tenda. Tenda, non? Eu as dúas cousas diría. Sí, tanto online como presencial. En que dirías que desaparecen máis os cartos? En comidas, ceas, agasallos, lotaría igual? Pues yo creo que se va mucho en comidas y cenas y en regalos. No ocio. No ocio moito. No, moito. No ocio vemos que se vai moitísimo. Lotería se lleva un buen pico. Sí, a min gustame máis ir comer fora, cenar. Al final cena con estes, con os outros, con non sei que, con non sei canto. Sí, al final vais un pouquiño. No meu caso, por aí. É que mi madriño, isto é un non parar, que se o Black Friday, que se o Cyber Monday, que se as ceas, que se mercar agasallos de Nadal. Ao final o noso peto resíntese máis ou menos, pero resentir resíntese. Bueno, non se preocupen porque hoxe traemos consellos da Amanda, nosa experta. Moi boas tardes, Emma Coello, analista de custos. A ver, para mercar con sentidiño e non morrer no intento. Consentidiño, comezarei co de sempre. A ver, claro, planificación. Planificar. Fixar un presuposto, non? Fixar presuposto, saber o diñeiro do que dispoñemos. Sempre, eso é o de sempre, ese é o truco de sempre. Saber o que temos para gastar e intentar facer un presuposto do que supoñemos que temos que comprar. Pero eu daría outros truquiños novos. Primeiro, eu non iría un só día a comprar todos os agasallos. Porque hasta comprar cansa. Aunque non cho creas. A mí satúrame moitísimo. Xa non te digo que pesan as bolsas. Hasta comprar cansa, hasta comprar todo roupa cansa. Entón chega un momento que ao final do día non vas mirar o prezo, non vas mirar nada e vas a agarrar
non vais Podémolo comprar chamar con compra consciente, non? É iso mesmo, entón intenta separalo Escalonalo. no tempo. Despois, non deixes as compras para o último momento. Claro. Non vas a encontrar o que buscas, non vas a encontrar as tallas, entón non vas a encontrar vos precios tampouco. Ah, moi ben. Tampouco. Entón, intenta separalo no tempo. Tes o Black Friday, tes o Cyber Monday, que non só o Black Friday, tamén o Cyber Monday. Entón, intenta separalo. Un son en novembro, outros en decembro, ata a principios de xaneiro podes seguir comprando, o repartes en 3 meses. Fantástico. E falamos dos gastos, pero tamén teríamos que ter uns aforros extras para esta época. Tamén. Podes sacar o que se chama gastos formiga, que son ese cafeciño. Pois esta semana, en vez de tomarme os 5 cafeciños no traballo, pois un día non salgo ao café e non tomo café, dá igual. E tamén teño outro consello que a lo mejor non o esperades, que é esa cousiña que non usas, que é o teu veciño, o teu coñecido, por que non me vendes esa cousa? Vende cousas de segunda man, ou nas plataformas de segunda man, sacas uns diñeiriños extras. Pois mira, moi boa idea, que temos moitísimas cousas, ademais tamén liberamos espazo da casa. Moves as cousas, sí. De cara a mercar eses agasallos de Nadal, que temos que ter en conta? Eu non iría aos agasallos normais, pero tamén buscaría outros tipos de agasallos. Eu buscaría, por exemplo, agasallos como experiencias. Ah, sí. Pois, a mí eso gustame moitísimo. Regalo unha masaxe. Gastronómica. Sí, por exemplo. Eso mesmo. Ou apuntarse uns cursos, porque regállalle un curso de yoga. E hasta podes ir con esa persoa e compartes experiencias, ou regállalle algo feito por ti, unha tarta, ou... Os mellores agasallos son os que podes usar ti tamén. Claro, algo feito a man, sí, regállalle algo distinto, ou volvemos ao mesmo, algo de segunda ou terceira man. Hai cousas no mercado de segunda e terceira man que antes éramos moi capitalistas, moi todo de primeira man, todo ter que ser novo. Non, hai moitas cousas de segunda man que están moi ben. Pero mira, fíxate, Emma, agora que comeza o Black Friday é un bo momento, non? Para que merquemos eses agasallos de Nadal e adiantémonos a esos prezos que logo van vir e que nos van, vamos... Sí, claro, pero eu aquí falaría duns consellos para compras online. Porque o Black Friday eu son partidaria das compras de cercanía, por suposto, pero tamén as tendas de cercanía ten tendas online. Tamén poden ter tendas online. Cando falo de tendas online é de todo tipo. Entón, o primeiro consello máis importante é ter unha tarxeta prepago, que se di, que é unha tarxeta vacía, digamos así, que ti allenas con cartos, 200 eurillos, e só tes ese diñeiro. E cando gastes xa acabouse a cousa. E xa non é iso, date un seguro para comprar, para mercar online. Por que? Porque se intentan estafarche, só te van a estafar hasta ese importe. Non te van a estafar... Cando non hai cartos, xa non hai cartos. Eu, como gran consumidora do Black Friday, teño que dicir que tamén hai que ter moi en conta os prezos, porque hai veces que din que nos descontan e non, están ou igual ou máis altos que antes do Black Friday. No Black Friday teñe que tener, o consumidor teñe que tener claro que na etiqueta ten que estar o prezo anterior e o prezo de agora, por lei. Prezo anterior e prezo de agora. Enchenos agora a axenda, sobre todo a partir da segunda semana de decembro, ainda que todo se está a adiantar, as ceas de empresa, de amigos. Que temos que ter en conta para non gastar todo e que non nos quede nada para os agasallos? Eu o que tería en conta é na comida, sobre todo, intentar pensar en menús que poidamos adelantar e conxelar. O conxelador, conxelar a comida... É o noso mellor amigo. É o noso mellor amigo. É moi cómodo, é o noso mellor amigo. E moita comida sube de precio. Entón, é mellor comprala cando este no mellor precio. Despois, organizar moi ben e saber moi ben a cantidad de persoa que veñe, o menú que vas facer. Eu non buscaría tampouco uns menús moi elaborados que se me vayan, que non sepa facelos, porque entón... tes que duplicar a comida ao final, podeche sair mal, podeche...
eu non buscaría algo, eu iría o coñecido, bo... Sí. En este caso, Emma, mellor que sobre que falte, non. O sea, mellor que se axuste aos comensais que imos ter e que non tiremos comida porque... días, Claro que sí. Moito, sempre ao final acabamos... comidas moitas veces, comese moito. Acabamos comendo ao día seguinte ou do anterior, que está moi ben, porque nos gusta moitísimo comer aí os langostinos do día anterior, pero, bueno, se podemos poñer a cantidade xusta, mellor que mellor. Emma, colle, moitísimas grazas sempre polos teus consellos. Intentaremos non gastalo todo nas próximas semanas, e senón terás que volver, que remedio. Graciñas por estar con nos en Hora Galega, como sempre. E aquí temos precisamente dúas palabras, comida e ocio, que nestas datas, Adri, xúntansenos e case que estoupamos, o día destos. E tanto,